A Escola Deportiva El Canario segue a estreitar a súa colaboración co Concello de Ribeira, co organización de eventos deportivos. Tras a velada de boxeo e a carreira 5K, agora vai poñer en marcha a primeira milla da hispanidade, orientada a promover a práctica deportiva, especialmente entre os máis pequenos. Que veñan cantos máis meniños mellor, sobre todo é eso que queremos facer, fomentar o deporte desde moi pequeniños, que pasen un día agradable, espero que nos permita eso a chuvia, que nos dé unha tregua ao día 12. As probas darán comezo ás 5 da tarde na Avenida do Malecón coas carreiras dos máis cativos. Nas categorías superiores haberá premios económicos para os primeiros clasificados. Esta proba terá lugar o sábado día 12 de outubro, dende as 17 horas, ao longo da Avenida Malecón con un percorrido completamente xa. Non é unha proba homologada, pero habrá distintas categorías, tanto masculinas como femeninas, incluyendo desde rapaces moi novos hasta os máis que se queran apuntar. Os soldadiños, os sub-8, recibirán como premio unha medalla para cada un dos participantes, dende os sub-10 hasta os Máster 4, habrá un podium das probas que vai ter lugar aproximadamente ás 18 horas, con entrega de medallas aos primeiros, segundo e terceiro clasificados en cada unha das categorías. E logo habrá 3 premios especiais para os mellores tempos, o gañador e a gañadora absolutos de cada proba, que será un premio económico de 50 euros. Os interesados en inscribirse poden facelo a través da web da Federación Galega de Atletismo ata o domingo día 6. O prezo é de 5 euros a partir de sub-16 e de balde para as categorías base.